O Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés forma os seus alumnos para convertelos en expertos en todos os campos da hostalería. Esta semana, aproveitando o outono, o Obradoiro destinou as clases a micoloxía. Para nós o outono é a época máis importante de todo o ano, sobre todo pola materia prima. Estamos falando dun produto que nos dá a naturaleza, sabemos tamén que hai de cultivo, pero que nos dá na natureza en esta época, non cando hai choivas e demais. Entonces, bueno, pues nos queremos darlle a importancia que se merece pois facendo este tipo de xornadas. A proba final foi unha xornada micolóxica na que o alumnado de cociña elaborou 4 pratos diferentes que incluían setas. Quer dicir, temos, por un lado, un cremoso de patata que o vamos a facer con unhas cantarelas tubiformes en tinta de calamar. Logo vamos a facer un ravioli que o vamos a rellenar dunha farsa de boletus. Despois temos un fideo que o facemos con indum rapandum e cantarelas. Aquí tamén llevamos a mesturar polo medio algún níscalo. E logo rematamos con un flan que facemos de coco con cantarelas cibarios. E queda, bueno, xa máis completo imposible. Para coñecer cales son as setas comestibles e cales son as velenosas, o Obradoiro contou co micólogo Miguel Ángel Delgado. O experto participou na xornada para facer un relatorio para ensinar a diferenciar as setas. Bueno, voy a intentar explicarles que salir al campo y coger setas para poder ser consumidas tiene su peligro. No todas las setas son comestibles y las cuales, pues bueno, hay que aprender a distinguirlas y saber cuáles son comestibles y cuáles no son comestibles. Ao show cooking asistiron 35 persoas, o máximo de capacidade da nova sala do Obradoiro de Hostalería do Salnés. O alumnado puido poñer en práctica todo o aprendido. A parte importante son os nosos alumnos, tanto en sala como en cociña, eles son os verdadeiros protagonistas. Nós o que temos é que dirixilos, e eles son os que elaboraron todos estes platos e os que van a facer o show cooking, estando eu aí detrás, pero eles son os que van a elaborar os platos. Son a parte máis importante. As setas empregadas na xornada foron collidas no propio monte polo alumnado acompañados por Miguel Ángel Delgado. Ademais das setas comestibles, tamén recolleron as velenosas, para expoñelas na xornada e axudar a que os visitantes aprendan a distinguilas.